Estou convencido de que se este recurso o plantexan outras comunidades autónomas das que depende Pedro Sánchez, non se hubieran atrevido en ningún caso a plantexalo. Estamos vendo como se fai unha intervención respecto a calquera cosa que fai Galicia da Constitución absolutamente estricta e despois lle quitan a razón. Xa vimos o que pasou coa Lei de Ordenación do Litoral e estamos vendo retorcementos, por decirlo suavemente, da Constitución para favorecer as comunidades autónomas que están sostendo ahora mesmo na Moncloa. E que tivemos conversacións previas a que puseran o recurso con eles, pedíronos explicacións, pedíronos argumentos, falaron os nosos técnicos, os nosos xurídicos, e saben o resultado, non valeu para nada, volvemos a decirlo, pero é que eu creo que como foron decisións políticas, absolutamente políticas, os razonamentos obxectivos, os razonamentos xurídicos de pouco lles valen. E que é o mesmo camiño coa Lei de Ordenación do Litoral. Enterámonos, despois de intentar explicarlles que cumplía a Constitución, un día nos enteramos sin previo aviso de que nos plantexaban o recurso e xa coñecen o final. Eu espero, ou esperaba, que aprenderan deses antecedentes, a ver se temos sorte.